cada quen cos seus cartos, sempre que non rouben aos demais, fai o que quere. Están hipotecados a 30 anos, xa non me quero ver na súa pelexa. Si no es dinero robado, me parece muy bien, que hagan lo que quieran con su dinero, ganado honestamente. A ver, cada un cos cartos que gaña que fa o que queira, non? Logo, tamén depende un pouco como te posiciones. Teus unha ideoloxía na que criticas o mellor, o vivir sempre por todo alto. De verdade necesitamos un chaleo mellor para vivir, entón non sei. Pero bueno, vai coa ideoloxía de cada un. Que tamén que non se quere dar un capricho ou algo, non? É moi difícil, supoño que dependerá do momento no que penses. Sí, choca un pouco, pero habría que ver toda a información, claro. Ben, eu non lle daría moita importancia, eu coñezo moita xente que non é política e ten moitas mellores casas e máis casas e menos diñeiro, Ojo. Sí, moita xente se sinte decepcionada por todo o que falou e agora non cumple, entón pois non inspira moita confianza. Tamén penso nesa xente. Pero bueno, todos cambiamos. Eu tamén dicía que non me iba a casar e mira, caseime. O sea que cambias de opinión por amor.